Organizada en colaboración coa tenda Galería O Fallado, a mostra de Maralla, que pode visitarse na zona do Hall e nas escalinatas da Casa Consistorial, comprende un total de 23 obras realizadas nos 4 últimos anos pola artista Nada en Corrubedo. A exposición inaugurada este mediodía contou ademais da autora con varios membros da Corporación Municipal, entre os que se atopaba o propio alcalde, Manuel Ruiz. Segundo el, a mostra forma parte dunha iniciativa impulsada polo Concello dende hai varios meses, de cara á promoción da arte e da cultura entre todos aqueles veciños que se acheguen a realizar calquera xestión á Casa Consistorial. Para todos é unha honra ter unha das artistas senlleiras do noso Concello, non? Vamos a ter a súa exposición hasta finales do mes de novembro, hai máis de 20 obras. Espero que lle guste a xente, que o veña a visitar Esprofeso, porque, como ela decía, todos aqueles que algunha gestión teñen que facer no Concello van a ver sí ou sí. E creo, sinceramente, que esta Casa Consistorial pois queda moito máis adornada e con moita máis prestancia unha vez que están todos os cuadros de Maralla. A autora agradeceu a posibilidade de poder ofrecer as súas obras neste espazo a todos os veciños do municipio. Segundo ela, a maioría dos cadros teñen unha temática mariñeira, representando elementos tan característicos da parroquia de Corrubedo, como é o caso do seu porto ou o seu faro. Solo agradecer al Ayuntamiento de que me diera esta oportunidad, la sala, si se le puede llamar sala esto, me encanta porque es preciosa, tiene mucha luz, muchos sitios diferentes para colgar la obra y luce mucho. Y encima tiene la ventaja de que la gente ve los cuadros sin que venga a verlos, que los ve de paso, y eso es una ventaja también para el artista. A exposición poderá ser visitada ata o próximo 30 de novembro.